Moitas gracias. Moi ben, antes de nada, quero agradecer a Real Academia, aos organizadoras e, en especial, a Antón Santamarina, sen o cal eu probablemente non estaría aquí. Oídesme ben? Ben, este ano celébrase a poesía tradicional nas voces das cantadoras, que transmitiron e crearon letras. Letras inseparables das músicas, e isto é do que vai tratar esta conferencia. Sendo especialista en música, sempre que cando dou clase tento poñelo acento en aspectos que non se estudan tanto entre os músicos, como é a métrica, a parte literaria ou lingüística que condicionan en boa medida a música. Nunha celebración das letras para un auditorio distinto, pois igual vou tratar un poquinho máis do que son as concomitancias, as sinerxias ou as interferencias entre a letra en canto á lingua e en canto a fenómeno literario poético. Ben, neste relatorio comparto aquí preguntas sobre a relación entre letra, lingua e música baseadas en estudios previos de Dorothée Schubart, de Antón Santamarina, Domingo Blanco e outros. Parte das miñas inquedanzas. Ben, a música comparte coa fala diversos elementos, como a duración, o acento de intensidade ou a altura de entoación. A música tende a regularizar máis estes fenómenos e poder resaltalos ou contradicilos, producindo resultados máis ou menos satisfactorios, dependendo do grau de armonía ou concordancia entre os elementos. Ben, algunhas destas preguntas temos por aquí. Como influen a poesía e lingua na música? Que convencións e regras están en xogo? Que expectativas temos? Influe a música na lingua e na poesía? A música de Galicia é acorde coa prosodia da lingua galega ou está en disonancia con ela? Hai xéneros e formas estróficas con nulos ou escasos exemplos en galego e outros exclusivamente en galego. Pode axudar o estudo da música a esclarecer o momento e a dinámica de adopción e difusión das cántigas? Ben, a lingua de que estamos falando non é solamente lingua, senón que é expresión poética da mesma. É unha manifestación especial. Imos considerar tamén as expectativas que proxectamos sobre o fenómeno literario, lingüístico ou musical. Ben, temos, por un lado, unha lingua que se estuda nos seus propios termos, é dicir, examinamos a relación directa entre as características da lingua e as da súa práctica poética, dando por feito que é a súa expresión máis natural, o que deriva directamente dela. Porén, é habitual que en tempos de prestixio ou moda determinadas métricas poéticas se espallen e fecunden a lírica de outras linguas. Pensemos no galego-portugués na Idade Media en Castela, no inglés na actualidade, e temos máis exemplos. Ben, imos considerar o tema desde o punto de vista da música á letra. Un aspecto quizáis externo inicialmente é o que toca a música e a memoria. Xa desde comezos do século XX podemos mencionar, entre outros moitos, a Menéndez Pidal ou Zoltán Kodály, falando sobre a unidade de letra e de música. De Menéndez Pidal, recordando que os romances deberían ser cantados porque unha forma de activar a memoria. Outro estudioso, Maximiano Trapero, cito aquí as súas palabras: muchas veces al iniciar una encuesta y pedir al recitador que nos diga el romance para no alargar demasiado o para no cansar al buen viejo, este pierde el hilo de la historia y ha de recurrir a la música para enlazar de nuevo las secuencias narrativas. Sin necesidade de gran erudición e experiencia, xa xente do pobo, neste caso, a muller dun dos informantes do seminario Menéndez Pidal a finais dos anos 70, dicíalle o seu home: pero canta, así saeche ben, que senón non atinas. Ben, esta experiencia non solamente se refire a capacidade de recoller, de recuperar da memoria, senón que a música proporciona unha regularidade que axuda a meter as sílabas tamén no seu lugar
e a comunicar a cántiga dunha mellor forma. A música crea unha experiencia temporal que se afasta do cotián. Suspéndese o tempo cronolóxico durante uns momentos. Ao cantar o texto pon, por dicilo así, a roupa dun día de festa. Destácase o que se canta. Convértese nun acontecemento memorable en ambos os dous sentidos. Ben, en canto que a experiencia da cántiga, pois imos escoitar agora o recitado de Áurea Hernández do romance Adulterio con un gato. Eu xunguín os meus boixatos e fumo con eles a arada, e no medio do camiño acordouse má guillada. Dei volta, tornei por ela, estaba unha porta pechada. Abre-me a porta a muller que viña pola rillada. Como chei de abrir a porta, se estou facendo a colada. Eu entrei por donde puden, sentei-me onde acostumbrada, que é aquilo a muller que ester debaixo da cama. É o gato da veciña que anda atrás da nosa gata. Nunca vin gato nin gata cunha cabeza rapada. Traime cá esa espingarda, quero ver se lle apuntaba. Non fagas eso, meu home, que me armaralla a casa. Inmediatamente despois, a Áurea cantou co son de sega que lle corresponde ao romance que ela coñecía. Extraordinaria voz de Áurea. Vemos que para cantar estes dous versos compostos, 4 versos octosílabos, levoulle tanto tempo como recitar os anteriores. Iso xa por non falar da expresión da propia voz, do chorro de voz, dos adornos e da beleza que ven acompañado con ese sentir temporal distinto. As sílabas están tan separadas de sí que van un pouco en detrimento do que é a percepción do que é a cantiga narrativa. Neste caso, ten unha función distinta. Se non coñecemos o texto, pois igual costaríanos un poquinho seguir o que vai ser o que se conta. Ben, ese tempo demorado, pois, pode non ser pola duración de cada sílaba, que a separa un poquinho das precedentes, as seguintes, senón polo uso de refráns internos, neste caso como "O miña vida", "Vida del alma", e pola repetición de versos. Mer boiciños, o miña vida, e fumico enlesarada, vida del alma, e fumico enlesarada, vida del alma. Ben, isto foi a mitade de duración da anterior, porque tamén foron a mitade de versos, pero a duración é prácticamente semellante á anterior. Cántase cun poquinho máis de lixeireza, pero o feito de introducir refráns que non teñen nada que ver coa historia principal ou de repetir, crea esa experiencia demorada de saber que é o que vai pasando na cántica narrativa. Ben, outro aspecto onde a música axuda, ou neste caso enfatiza aspectos que nos proporciona a letra, ven dunha muñeira nova, cántigas de escarnio, escenas, que se cantan a velocidade moi rápida, máis rápida do que a fala habitual. Neste caso, melodías
con moita repetición de notas, de forma que dá unha sensación de metralleta, pois enfatiza ese efecto xocoso. Aquí non baixo naquela camposa estaba Maroña cabalo de rosa. Ai, chingle, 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 ai, chingle, chingle, ya. Ai, tamara mariadita, ai, tamara mariadita. Ben, un caso especial témolo nos brindos da montaña de Lugo, no Caurel. Os brindos son as disputas improvisadas, rimadas e cantadas, afín ao fenómeno máis coñecido que temos nesta zona da costa, que é a regueifa. Ben, entre os brindeiros destaca Antonio Río Montero, o brindeiro de Louzarela, e ademais de ser disputas onde se intercalan no canto pois dúas persoas, no Ribeira de Louzarela tamén realizou discursos longos, unha narración, como neste caso que nos relata Xesús Mato, o compilador. Ben, nunha xuntanza da aldea, en Louzarela, celebrárase con moito público con motivo das festas do Ece Homo a baixada do carro coa leña do monte para facer a fogueira. E o brindeiro fixo o resumo da festa. Nesta longa intervención, en torno aos 16 minutos, o Ribeira estrutura de xeito amplo o seu discurso. O modelo melódico co que comeza é pausado. Non comeza no agudo e progresa en dirección descendente, como tamén é habitual, senón que permanece no rexistro medio despois dun comezo grave. Esta é a segunda copla que cantou ese día. Isto me gusto, que me molesta un zapato, collene cousa con calma, que lle levamos pa rato. A súa interpretación progresa ao longo de 18 coplas, aproximadamente 6 minutos, durante as cales o improvisador vai quencendo. Canta coplas introductorias de cortesía e presentación, despois vai fiando a historia, co tema dos músicos que ian diante do carro, en especial o gaiteiro. Óense risas illadas entre os asistentes despois de algunha das coplas, mas o primeiro momento de clímax real, cando o público inteiro estoupa en gargalladas e aplausos, coincide coa primeira ocasión en que o brindeiro canta unha nota nova, que non cantou a tentón. Cantou 5 notas, neste caso canta a sexta, que vai por riba. O momento que utiliza o tema da liorta matrimonial e introduce a palabra gaita, que non teño que explicar no seu outro sentido. Son de gusto, que me molesta. A seguinte. E falaba contra os outros, como se foran irmãos. Se chego a casa sin gaita, mátame, muller a paz. Ben, este é un caso especial, moi especial, onde se improvisa a letra, ou podese ter preparada, por suposto, tratándose dun discurso que un sabe que vai ter que realizar previamente, pero, bueno, a música servelle aquí ao Ribeira para ser máis eficaz no seu labor comunicativo, algo que estudou Ramón Piñeiro Almuíña no volume que publicado como Repente Galego. Ben, a música, cando se canta menos rítmicamente, pódese achegar na súa dicción máis ao que é a prosodia natural da fala. En algúns casos, non en todos, o propio Ribeira de Louzarela, vemos nesta transcripción bastante detallada como vai escollendo e remarcando o que di mentre o canta. Pudo pan o tempo do alcacir, como tais tantos rapaces, non sei como has de facer. Ben, a todo momento vemos, estivemos vendo sinerxias, tamén hai interferencias, aspectos musicais que poden afectar o dicir da letra, da lingua, que algúns deles máis acuñados e máis aceptados que outros, pero, bueno, os primeiros, dos que non traio exemplo, proceden de melodías de orixe instrumental, de baile, con unha forma ríxida,
E estes son relativamente escasos en Galicia, a diferencia de outros cancioneiros peninsulares. Teríamos que falar sobre o caso. Os acentos de final de verso, se o direi máis adiante, son realmente os importantes. O caso máis socorrido sería o das seguidillas, que con versos de 7 e 5 sílabas, que suman 12, moitos casos se asimilan ás melodías de jota que teñen 6 máis 6 sílabas e que son tamén 12. Pero os acentos non cadran igual. Se os acentos venen na penúltima sílaba de cada verso, van estar trastocados. Seguidillas en galego non son nada abundantes, infrecuentes. Aquí teño unha onde, pese ao galego, pois temos a palabra avellanas. Como sei que che gustan as avellanas, por debaixo da porta tirache as ramas. E de la escoitar mellor, ainda que o exemplo estea en castelán, grabado nesta grabación de Gustav Henningsen, na Illa de Ons, a finais dos anos 60. ¿Cómo quieres que yo vaya de noche a verte? Se mate a tus padres más que a la muerte, más que a la muerte, más que a la muerte. ¿Cómo quieres que vaya de noche a verte? Non teño que explicar porque enténdese perfectamente que non din muerte, senón muerte. Ben, este fenómeno, de forma moi simple e moi clara, explica o Dorothea Schubert na introducción ao cancioneiro popular galego no seu volume 6. Ben, cando estudamos, e se queremos estudar a prosodia a partir dos cancioneiros, temos que ter en conta que hai un fenómeno que en realidade é falso. Veremos nas partituras falsos acentos que non cadran con a final de verso. Especialmente nos cancioneiros antigos, o compás ou compases escollidos son con frecuencia incorrectos e as barras de compás poden estar mal colocadas. Como norma xeral, o acento principal a final de verso debería ser respetado. Neste caso, pois, teríamos espereite ala no monte arrimadiña unha pedra, non pedra, como aparece na partitura. Non son poucos os casos do que temos aquí. Xórdenos a dúbida se en algúns dos casos dos cancioneiros ibéricos esteamos ante o mesmo, aínda que por recollas modernas sí que sabemos que hai rigidez e hai máis melodías de baile aplicadas co acento incorrecto a final de verso. Ben, paso ao que é o punto de vista desde a letra ou desde a lingua á música. Aquí vou explicar e vou tratar o que serían cuestións estudadas polos expertos sobre a lingua galega dentro do contexto románico e sobre a versificación, que habitualmente non temos tan na mente. Primeiro, perdón, antes disto, imos falar dunha cuestión que o molde da versificación afecta a música. En Galicia predominan os versos curtos, de 6 ou 8 sílabas. Teñen poucas notas. A amplitude melódica de cada verso vai ser reducida, que melódicamente tampouco gostan as cantoras en Galicia de dar moitos saltos. Os perfis van de nota a nota, a notas veciñas e non son moi angulosos. Mentres que os versos longos de arte maior, que teñen máis notas, non necesariamente, pero permiten despregarse a melodía nun ámbito amplo, de 8 notas ou mesmo máis. Xa que non temos moitos exemplos dese ámbito amplo, traio un exemplo da Hungría, con versos de 12 e 13 sílabas que con repetición de parte do verso convértense en 17. O que un verso é case unha estrofa inteira de versos de 6 sílabas aquí.
Isto, repito, servenos como exemplo de contraposición do que é a nosa experiencia das cántigas populares. Un dos posibles exemplos. O máis próximo a un despregue amplo dun verso, témolo precisamente nos versos de arte maior ou de maior número de sílabas das muiñeiras novas, neste caso 11 sílabas. Casena vai venda o pote das papas, vende máis contas e máis el cunqueiro, e non hai venda ser mi tabaqueiro. Creo que estaba un poquinho máis baixo normal. Podémosla cantar todos igual. Véndeme os bois e véndeme as vacas e non me venda o pote das papas. Aí, tocamos desde o sol agudo ata o grave, algo que non é tan habitual noutro tipo de melodías de muiñeira bella, de jota, etc., octosílabas. É algo onde o marco poético da versificación pois influe no resultado musical. Ben, vexamos que é o que compartimos coas linguas románicas en canto á lingua e á poesía. O acento nas linguas románicas é principalmente de intensidade. Na fala, a sílaba acentuada recibe unha carga expiratoria maior a das demais sílabas. En canto á anisocronía acentual, o que queremos decir é que os acentos da fala non ocorren a intervalos iguais, regulares. Os versos da poesía en linguas románicas presentan un acento principal que se chama fixo ou versal, e que é o último do verso. Os versos dispoñen, ademais, de outros acentos variables, tamén chamados internos. O esquema rítmico é variable de verso a verso. Ben, esta descripción correspóndese co sistema de versificación silábica, que está baseado na regularidade do número de sílabas do verso ata o último acento. O número e distribución dos acentos internos son variables, non están sometidos a norma. Deste xeito, a falta de sincronía do acento textual e o acento musical no interior do verso é algo natural e esperable. Se temos en conta, ademais do dito sobre a poesía das linguas románicas, o feito de que as letras e as melodías son intercambiables. Unha melodía podese cantar con infinidade de letras distintas e viceversa. O único lugar que ha de chamar a nosa atención é o que corresponde ao acento versal. Se coincide cun acento rítmico ou musical ou non. É dicir, que se proxectamos no que é a prosodia da poesía cantada unhas expectativas de que os acentos todos correspondan no seu sitio, estamos baseándonos en expectativas falsas, que non son compartidas en xeral no ámbito románico e en especial para o galego. Ben, malia que a versificación silábica é a predominante en lingua galega, a tradición de Galicia presenta non poucos exemplos de outro tipo de versificación, a acentual, que a marxe duns poucos cantos infantís e de berce, comprende principalmente o xénero que Schubert e Santamarina denominan muiñeira nova, do que falarei máis adiante. Ben, entre todas as cuestións entre ritmo, acento e metro que Dorothée Schubert toca no cancioneiro popular galego, ela sintetiza estes achados froito do seu estudo no artigo Relación entre ritmo, acento e metro no canto tradicional galego, que originalmente publicou en alemán. Ben, de aquí destaco un par de cuestións, como que o acento da fala e o acento cantado son independentes o un do outro, coa excepción da última sílaba acentuada de cada verso. É dicir, remarca o que acabamos de ver. O acento musical e o prosódico poden coincidir, mais o acento musical pode tamén contradicir o acento natural da fala. Esta característica parece ser semellante a outras linguas románicas occidentais, agás o italiano. No caso da jota, comenta que o acento cantado pode non solamente ser independente do acento prosódico, senón tamén do forte acento dos instrumentos de acompañamento rítmico e do baile. O acento musical pode contradicir o da fala e máis do baile, mesmo cando estes dous coinciden. Imos ver un pequeno exemplo. Tedes aquí un verso, dividido en sílabas, coas súas sinalefas, etc. Podedes pensar no que vai ser a súa acentuación natural. E imos escoitar cantado este verso. Esta noite irá verte. Vemos que
cumpre as nosas expectativas. Esta noite irá verte. Se agora o vemos na partitura, vemos unha cuestión rara, como que os compases teñen 3 partes, ven sendo como un 3x8, e hai pares de corcheas que cruzan a barra do compás, que debía ser un lugar prohibido. Isto non se atravesa. Imos escoitalo de novo. Esta noite irá verte. Niña, non teñas medo. Escoitamos outro acento en teñas medo, non ao comezo do que sería o compás, pero aínda non percibimos un 3, non percibimos un compás ternario. Ímolo percibir posteriormente, en canto continúe a melodía e, sobre todo, no refrán. Esta noite irá verte. Niña, non teñas medo. Deixa a porta trancada cunha palla de centello. Mira, Maruxiña, mira como eu veño, ai, con a borrachera que xa non me teño. Que xa non me teño como me hei de ter, ai, mira, Maruxiña, como eu hei facer. Ben, neste caso é un onde, independentemente de que esteamos tocando unha jota e que poderían non coincidir e serían nosas expectativas, neste caso sí coinciden. Esta noite irá, non sei se isto lo lemos e non é unha partitura que teña en conta que os mellores acentos non son os dos compases, pois estaríamos acentuando sin necesidade. É dicir, a acentuación moitas veces pois permítese agrupar as sílabas de 2 en 2, de 3 en 3, e poden convivir as distintas frecuencias de acentos sin ningún tipo de problema. Outro exemplo, xa máis acaído para algunhas das homenaxeadas nas letras galegas deste ano, son as pandereteiras de Mens. Ten unha leira en su horta de parla do estudiante, por non se quedar de curto, pero as vacas prediante que cara de mona, mira que moinante. Volvemos ter un compás ternario e vemos un lugar onde se atravesa o lugar prohibido, a barra de compás. Ten unha leira en su horta de parla do estudiante, de parla do estudiante. Quizás non é tanto que oíamos un acento en da, sino que non oímos en do, claramente, onde se seguimos o que son as regras do solfexo, do linguaxe musical, pois estaríamos como trastocando un poquinho que en realidade ocorre. Hai sutilezas. E neste caso, pois temos de novo en ritmo ternario, pero aquí temos a pandereta. Este Pastor de Santa Comba, e temos aquí o primeiro verso. Non percibimos un acento onde a pandeireta nos diría como quieres, senón que el máis ben oímos máis ben a sílaba anterior, o el quieres. Ben, quizás é unha das razóns polas que esta cuestión tan polémica de empregar ou non empregar barras de compás de Dorotea Xúbar no cancioneiro popular galego, pois compréndese un poquinho máis. Hai moita liberdade entre o que se toca e o que se canta. Ben, cuestións máis de detalle. A prosodia afecta tamén a música, a superficie da música en cuestións rítmicas e melódicas. Ben, en xeral, as sílabas tónicas poden recibir unha duración maior que as que seguen ou preceden, en que en ocasións o efecto conséguese abreviando o son anterior ou posterior, sen alterar o da sílaba tónica. Por outro lado, observamos ás veces unha afinación levemente baixa de certas sílabas átonas e unha afinación máis alta das tónicas. Ás veces estas diferencias son notables e dan lugar a variantes propias que vemos nunha partitura reflexadas co valor rítmico que dura o dobre ou a mitade e a nota veciña,
a nota de arriba ou a nota de baixo. O que quere dicir que nos detalles a unidade formada por verso e música resulta difícil de descompoñer en partes independentes. Pensamos que existe previamente porque a música é así, cando en realidade é un elemento influindo no outro. Recorro novamente ao Ribeira de Louzarela. Vai cantar. Porque está de primavera, a ferramenta gastada non pode labrar a terra. Aquí comeza cun verso en agudo, toca e repite esa nota máis aguda para despois baixar na última, na sílaba átona. Aquí a música, ese ti-ti-ta-ta das últimas 4 sílabas, reprodúcese nas 4 primeiras, pero aquí xa non cadra ben. O que sería, non pode, a sílaba D recibe unha duración maior. Pero isto é por paralelismo rítmico, musical, é dicir, o final reprodúcese antes nun lugar onde non lle corresponde. Interésame tamén as notas de arriba para que vexamos nas seguintes exemplos. Neste caso, pois, improvisa outra copla onde repite o primeiro verso e o repite exactamente coa mesma melodía e vemos que a sílaba do en ganado ten unha duración menor. Yo ganado na labrada, traguei unha moza nova, xa verei levo morada. Non o ia explicar, pero como estamos oindo cousas e non entendemos cal é a situación, os compiladores, xunto a Xesús Mato, son xamaraina do Concello de Teo, e van moitos rapaces e unha rapaza. Entón, colle o tema e explota ata onde pode. Ben, vemos de novo esa recitación sobre a nota máis aguda e no caso seguinte vemos como esa nota aguda flexiónase para baixar nunha das sílabas átonas, como neste caso en cousas. Eu destes cousas sei moito, tamén teño moita raza, correi un pouquín para baixo, non apertei a rapaza. Ben, en teño tamén baixa un pouquiño, pero aí non aparece reflectido na partitura. Con isto solamente quero remarcar unha cousa fora do guión, non vos fiedes excesivamente das partituras, nin tampouco do que oímos. Son fotografías momentáneas que non queren dicir que isto sexa así. Non está sancionado para que sexa así polos seguintes 20 séculos tampouco. Ben, repetiría e me remarcaría algunhas cuestións máis acerca da prosodia con este exemplo fenomenal de xa vego o tempo do pan, o tempo do alcafé, pero vou pasar ao seguinte tema que vai ter miga. Ben, falábamos de que as letras e melodías son intercambiables. Un pequeno exemplo. Pequena, que lle arreda la teta, a mamá vai no muiño, e papá na erva seca. A miña... Aquí tiñamos un coaire de jota, lento, máis pausado, como corresponde, un canto de berce. E aquí temos a mesma melodía, unha pequena variante, cantada polas pandereteiras de Mens, como soporte para o baile. Ben, isto menciónse habitualmente como o intercambio libre de melodías e letras, pois é unha razón máis para que eses acentos internos pois poidan discordar cos da música. Pero iso mesmo pode pasar dentro dunha mesma estrofa. Temos unha copla, o primeiro verso e o segundo poden ter un esquema de acentos distinto do terceiro, sin ningún... Ben, pasamos a un tema importante que é o da versificación acentual e a muiñeira nova. Aquí esperamos acordo, armonía entre a prosodia, entre os acentos do texto e o acento musical.
O sistema de versificación aquí crea o marco. O esquema de acentos das palabras determina directamente o ritmo. O ritmo non existe previamente, non ten esencia musical independente da lingua e das palabras. Ben, dentre as lista de múltiples características que teñen as muñeiras novas, destaquei para este momento estas que temos aquí. Na versificación acentual temos un número de sílabas totais variable, habitualmente entre 8 e 12, no que temos un número de sílabas tónicas fixo, que son 4, e o número de sílabas átonas é o que varía. Non solamente varía o número de sílabas, senón tamén a posición. Vanse colocando en certo lugar ou en certo outro para que as máis importantes caian no seu sitio e coincidan os acentos textuais e musicais. Imos ver este exemplo onde, ademais desta parte da estrofa, temos marcados os 4 acentos musicais e a conta de sílabas á dereita de cada pentagrama. Cantando nun suco, e veo un sapo, e veo un chucho, dixo a rana, pando va sapo, e dixo a rana, o sapo vou pa Castilla, dixo a rana que me traer, dixo o sapo unha mantilla, dixo a rana de que color, dixo o sapo de verde amor, dixo a rana e dirán. Pasamos. Ben, aquí non sei se me poderedes axudar, vou vos pedir axuda máis adiante, pero diría que lo de axudarme a cantar xentiña da miña aldea, ou polo menos a recitar. Nesta cántica de exemplo do cancioneiro gallego de Torner e Baligai, pero remarco no exemplo anterior, temos versos de 8, 9, 10, 12 sílabas. Os acentos van cadrando na súa inmensa maioría no lugar que lle corresponde. E aquí temos versos de 11 e 9 sílabas, nada máis, menos variedade, pero diferencia tamén. Vou cantar, quen queira cantar comigo. Ai, Maruxiña, doutor Galladoiro, e a teu pai morreulle boi mouro, e tirarás tú polo carro, filla de cagallo, boi no arado. Ben, é o tema. Temos os 4 acentos, temos as sílabas e os versos de igual número de sílabas son especialmente bons para ver que é o que pasa, porque en versificación silábica diríamos que os acentos cadran en distinto lugar, pero cantamos exactamente igual, mentres que aquí este elemento fixo é o que nos permite ver e comprobar como varían a forma de musicalos, de ritmizalos. Ben, 9 sílabas. A teu pai morreulle boi mouro e tirarás tú polo carro. Vemos como as sílabas acentuadas cadran en sitios distintos. Cal é a solución musical? Pois ben, proporcionar isócronamente a mesma duración as sílabas tónicas ao seu lugar e as outras colocalas no lugar que corresponde. Por exemplo, a teu pai morreulle boi mouro. E no outro caso, onde temos 2 sílabas tónicas xuntas, que tampouco é un caso tan habitual para que a muñeira, e tirarás tú polo carro, de forma que cada unha cae na súa casilla. Ben, operacións de acomodo das sílabas realizámolas todos instintivamente, despois de coñecer exemplos na cultura. Así, se ritmizamos o seguinte texto, que se recolle no Cancioneiro Popular Galegos e Música, aquí sí que me dides ter que axudar a ritmizar. Facedeo ben, que se non vos tens que explicalo. Vamos alá? Ai, en voz alta, vamos. Ai, miña mai, que me come un pollo, ai, miña mai, na crica do cono, ai, miña filla, dalle con allo, ai, miña filla, que mal de carallo. Demostración cumplida. Moi ben, moitísimas gracias. Se non se escoitou para a xente que estea no streaming, ímolo repetir. Ai, miña mai que me come un pollo, ai, miña mai na crica do cono, ai, miña filla dalle con allo, ai, miña filla que mal de carallo. Sí. Ben, en canto ao presente das investigacións, ben, esta cuestión de que se afirma no Cancioneiro Popular Galego de que os 4 acentos coinciden, estudámola
Rosalía Rodríguez Vázquez, investigadora da Universidade de Vigo, filóloga de música, e máis eu, nun artigo que verá a luz en breve, que revela que as posicións acentuadas primeira e terceira en realidade son secundarias, onde, malia ser frecuente o acomodo das sílabas para que concorden os acentos, non poucas veces, entre un 20 e un 30%, segundo o repertorio de muñeiras novas do cancioneiro popular galego, atopamos solucións discordantes. Resumo aquí, pois, o cuarto verso desta cántiga do cancioneiro popular galego, onde canta dúas veces o mesmo, e está transcrita dúas veces porque a segunda vez canta algo distinta á melodía, ou bastante distinta á melodía. E gracias a iso, e a que é algo distinto ao ritmo, vemos como nun caso temos "e a muller foi a buscar, deixou o liño sin mondar", mentres que a segunda vez que canta fai "e a muller foi a buscar, deixou o liño sin mondar". É algo que todos temos experiencia, pois é fixo ben, con nada bello non manda ninguén, dicímola desa forma e non e fixo ben. É dicir, hai esa posición do inicial, do primeiro acento e o terceiro, pois en realidade ten matices. Ben, para rematar, pois sempre ten unha cabeza pois cuestións abertas. Cada vez que un sabe algo máis, ábrense novas portas e ábrense novas dúbidas. En canto a cuestión da versificación acentual e a muñeira nova, quedan dúbidas sobre a orixe. Isabel Paraíso, experta en métrica e versificación, fala dos visigodos e do sustrato germánico. Suxire ou que se pode ver nel las raíces de alguna versificación concreta como la gallego-portuguesa popular, que parece moi aventurado e pouco acorde co que coñecemos da música. Domingo Blanco menciona as raíces medievais galego-portuguesas do pareado de arte maior en relación coa muiñeira. Mentres que Dorote Schubert fala da modernidade do metro e da música e as relacións coa música culta, que penso que é innegable, dos séculos XVII e XVIII. É algo que habería que estudar porque a música non apunta a unha orixe moi arcaica. O estudo da versificación, os temas que se tratan e a relación con melodías de autor podería dar luz sobre o tema. Aquí máis que sobre a orixe, que parece a cuestión de o ovo e a galiña, a orixe da muiñeira, estou falando máis ben da versificación acentual que atopamos na muiñeira. Por moito que teña a orixe da danza, non leva isto a necesidade de que sexa con versos acentuais. Ben, as letras de Muñeira Nova son, sen excepción, en galego. No cancioneiro popular galego suxírese que pode ser porque cántanse moi rápido e o galego ten máis vocais que o castelán. Isto para casos como o mar ou el mar, a terra, la tierra, é comprensible, pero sílabas como ou en ouro en lugar de oro ou deixou en lugar de dejou, é dicir, depende de onde están esas sílabas, se forman parte de diptongos ou se é por eliminación dunha consonante, onde teríamos que ver. De todos modos, o avanzado antes, penso que as investigacións igual irían máis pola cuestión da estudo da versificación e a posible orixe desa versificación acentual. En Dorote Schubert, no volume dedicado a Florencio, o Cego dos Vilares, comenta a falar dos romances tradicionais, que o feito dos xudeus levaren con eles os romances antes de seren expulsados de España, quere dicir que o Gerinaldo, o romance de Gerinaldo, probablemente xa se cantase nas montañas de Lugo hai máis de 600 anos. Xa non sei o momento o ler historia social da lingua galega de Enrique Monteagudo, xurdíame a dúbida sobre o bilingüismo, a capacidade do coñecemento do castelán, pero ben, o feito de que o Gerineldo se cantase xa nesas datas na península non quere dicir que chegase e fose adoptado inmediatamente en Galicia. Como apunta tamén Forneiro, pois, os cantos chegan, poden vir non nun momento puntual, senón en varios momentos e poden retradicionalizarse ou convivir en varias versións. O estudio das variantes textuais da xeralmente escasa penetración do galego no romance tradicional conta con estudios entre os que destaco os de Xosé Luis Forneiro, mas cumpriría tamén estudar o número
tipo de melodías que se asocian aos romances, coñecendo a tendencia da oralidade, segundo a cal podemos inferir maior idade de implantación nun canto, nun territorio, dependendo do número e tipo de variantes que presenta. Ben, vou cortar do final, ainda que a seguidilla, polo caso que vos comentei antes, a escasa implantación en galego, mesmo as que aparecen en galego parecen traducidas do castelán, e dar súa relación coa jota. Ben, temos por unha banda estudos xa realizados sobre estas cuestións, que penso que non son suficientemente coñecidos. O estudo e coñecemento da métrica e versificación en relación coa música tradicional en xeral moi reducido, cando non inexistente. Os estudos interdisciplinares continúan a ser a excepción. Investigadores que teñan en conta simultaneamente a música culta e música popular sen separala apenas se ven. Precisaríamos tamén cruzar todos os datos de que disponemos con investigacións sociolóxicas, antropolóxicas e históricas para avanzar e sabermos máis sobre cuestións que, na miña opinión, son fundamentais sobre a letra e a música, sobre a cultura galega en xeral e sobre ese saber basear as novas prácticas que agroman e que han de agromar. Moitas gracias pola vosa atención.